xa marcho de Kyoto, vou para Osaka, realmente vou en metro, ni siquiera en un tren, en metro, moi bonito, cuns asentos verdes de terciopelo, non é terciopelo supoño, pero bueno, aterciopelados, como se fora de outra época o tren. Imos para Osaka, creo que se come moi ben ali, imos xantar pronto. Takoyaki é o propio dali, que acabo de comer en Kyoto, pero volverei a tomalo, e okonomiyaki tamén, imos ver. Bueno, tiña que facer un par de transbordos para ir a Osaka e confundime nun deles. Collín o tren que non era. Evidentemente dime conta, baixei e agora cambio de sentido, vou volver para atrás e a ver se collo o tren que é, porque realmente non estaba nada claro. Por algún motivo os trens nesta zona son todos vermellos, cousa diferente a Tokio, diferente a Enoshima, Kamakura, toda esa zona. Pode ser porque os trens aquí no Xapón están operados por un mogollón de compañías diferentes. Mesmo en Tokio o sistema de metro son varias compañías diferentes. Xa estuve en Osaka. Konnichiwa. Konnichiwa e arigato son... arigato gozaimasu son as poucas palabras que sei en xaponés, como se pode observar. Estou diante do hotel, este edificio que hai, moi bonito, por certo, moi histórico, parece como renovado. E agora vou pasar un pouco por aquí, non podía facer o check-in porque é demasiado cedo, deixei as miñas mochilas, vou a ver un pouco o bairro e vou xantar nun sitio que parece tradicional, se é que hai sitio. Imos ver. Isto é moi común, tendas onde venden estas bolas sorpresa, ¿no? Que ti metes cartos nunha máquina, sae unha bola de plástico e dentro hai un xoguete. Que non vexo no Xapón son demasiados cans, ou máis ben ningún can pola rúa, e moi poucos gatos. A pesar de que se vanaglorian de ter o gato como unha figura importante, hai un montón de souvenirs de gatos, hai un montón de temática de decoración que eles mesmos usan de gatos, de gatiños monos, de cute cats. Ai, mirad estas rapazas que veñen. Pero gatos de verdade pola rúa non se ve nada. Estas dúas rapazas que pasaron traballan en locales como este, no aparcaderos de bici, son moi frecuentes en todas partes porque ao parecer hai multas bastante grandes por aparcar a bici en calquera sitio. Aí a poñen, pagan e queda presa. Aquí é onde se paga. Arigato. Dame isto. Así se chaman maid café. Maid como criada. Aquí hai unha pastelería moi bonita que igual en algún momento hai que visitar. Este debe ser unha zona onde venden bastantes cousas de cociña, porque hai como parrillas aquí. Estes son
as típicas parrillas onde se fai o takoyaki, que son as bolas esas que teñen pulpo dentro. E logo hai coitelos e hai outros utensilios. E aquí hai outra tenda que tamén ten un montón de cursos de cociña. Unha pena non poder facturar. Aquí potas e demais utensilios, outra vez unha tixola para facer takoyaki, planchas, todas as tendas son desta temática. Está ben que están todas agrupadas. Vaporeiras temos aquí. Logo pasarei con calma. Pedazo coitelo. Chopsticks, paus para comer, iba a decir paus chineses, son japoneses, pero mira que grande a tenda, Mira, un gatiño. Atención ás arroceiras, de que tamaño son. Estas cousiñas son para apoiar os palillos mentras estamos comendo. Queremos pousalos para non pousalos na mesa ou no prato, que ao parecer non se debe facer, ainda que é o que fago eu. Poñemos estas cousas, pois temos gatiño, temos montaña, temos un pouco de todo. Para poñer o sake, servir e beber. Teño un montón de modelos. Temos arroz. Esto non sei moi ben o que é, pero é algo con ovo, debe ser un revolto. A xarda, xa o decía alguén, come xarda joder. Este é o empanado, non me acordo se era de polo, creo que era de polo hoxe. E esta é a sopa de miso. Logo temos o típico encurtido, penso que é tofu. Estou nun teishoku. Un teishoku é un restaurante onde sirven este tipo de comida que se compón de moitos pratos. O ambiente é moi de aquí, digamos, non hai ningún só estranxeiro. Hai moito rebumbio, estou xusto diante da cociña, non o vou enseñar por respeto. No, aí vedes o señor, están cociñando aí. Estou na barra xusto diante deles, xusto ao lado de outras persoas, cóbado con cóbado ao lado, e hai xente esperando para poder entrar, así que vou a espabilar e empezar a comer. Que curioso, o revolto está ben frío. Ven un revolto con a salsa, con algo de cangrexo, debe ser. Moi rico. Tendo en conta que aquí hai xarda, peixe, hai carne de polo, hai carne de hamburguesa rebozada, hai ovo, hai tofu, hai arroz, hai repolo. Non pode haber comida máis completa que esta. Futsu no Shokudo Iwama. O restaurante estivo moi ben, pero ten un nome moi complicado. Comida tradicional, comida sen grandes complicacións, riquísima. A verdade é que cada plato estaba moi bo, había un bo ambiente ali dentro, comes rápido, al lado do que senten contigo na barra, tirando millas. Moi amables, moi simpáticos, non falaban inglés, pero non hai problema, temos Google Lens. Grazas Google. Despois de comido, vou explorar un pouco a zona de Dotonbori,
que é a zona máis céntrica, que ten o cartel característico que veremos agora nun segundo. Creo que hai un río al lado e bueno, espero que vai haber bastante ambiente. Mirad a cantidad de ríos de xente que hai. Todo isto son centros comerciais, tendas, restaurantes, hai todas as marcas que vos poidas imaginar están aquí en Osaka, no Dotonbori. Este en vez de Eduardo Manos Tijeras é Eduardo Manos Soplete. A dos manos, Está bon. Sabe un pouco como a tarta de queixo con un pouco de sabor a natillas, desde logo. Como a crema catalana da miña nai, nada. Abandonar ou ferir a un gatiño é delito. Que teño agora é onde bucear, porque hai demasiadas opcións, demasiadas boas opcións. Teño que elegir e non se me dá nada ben. O okonomiyaki é unha comida típica de Osaka, ou desta zona polo menos. Significa o que ti queiras, ou co que ti queiras, ou algo así. É dicir, ti podes meterlle os ingredientes que ti prefiras. Pero a base é de repolo e ovo. Ese é o que ten de común, non só aquí, senón noutras zonas do Japón onde se cociña. Eu o que pedín é de gambas, a parte de repolo, ovo, levará varias salsas, polo que estiven vendo, que lle botan tanto mentras o cociñan como ao final para
para prejuntalo, digamos. Entre las mayonesas, tampouco é nada espectacular, pero logo levo outra salsa que non sei que será. Aquí está o produto final. A verdade é que son un pouco lentos, pero van facendo un a un aí ao fondo. E teño o meu platiño, a miña paleta, co cal me podo ir servindo.